Ola, que tal? Como estades? Bueno, antes de nada vou a presentarme. Son Cris, son a orientadora do Cole de Crecente. Este é o meu primeiro ano aquí e a verdade é que teño que decir a estas alturas que estou super contenta de pertencer a esta gran familia porque me atopei cuns compañeros e compañeiras espectaculares e hai uns nenos e unhas nenas, bueno, majísimos. Seguro que moitos os coñecedes. Dentro deste Concello de Crecente pois tamén hai unha serie de institucións coas que colaboramos. Entre eles está a Residencia de Anciáns e están as chicas de La Torre, que fan unha labor e un traballo espectacular, e en especial para eles pois vais dirixido pois esta cadea de esperanza que iniciaron os meus compañeiros e que hoxe continuo, aportando o meu pequeniño grande area e contarvos cal é o meu desexo, cal é a miña esperanza de cando remate toda esta etapa que estamos vivindo, que está resultando un pouco complicada, pero que, bueno, que todos xuntos vamos a sair dela e que estamos todos desexando pois que remate xa. Un dos meus desexos, que teño moitos, é volver a xuntarnos e celebrar. Para min, o xuntarnos con moita xente, celebrar cumpleanos, celebrar festas, facer reunións de amigos, coa familia, é algo importantísimo. E creo que no día a día pois non lle damos o mellor a importancia e o valor que realmente ten. E neste mes que levamos xa confinados, cando máis nos paramos a pensar e nos damos conta da importancia que teñen estas pequenas cousas. Polo tanto, esta é a miña mensaxe, esta é a miña esperanza e este é o meu desexo, que me imagino que pois os demais seguirán continuando e vos irán contando para alegrarvos un pouquiño pois o día coas nosas mensaxes e que vos chegue a todos. Un bico moi grande e espero vervos moi pronto.